Soy Manuel Rodríguez Vázquez, soy un alcalde de Coles, presento nuevamente a a las próximas elecciones como candidato por el Partido Socialista. La candidatura que levamos más o menos en la misma línea que teníamos hasta ahora, gente muy trabajadora, como podrías comprobar durante estos años, por el desenrolo que hicimos dos proyectos que teníamos en marcha. Y esta xente xa coa súa experiencia que adquiriu nestes 4 anos, agora ten moitas máis ganas, máis ilusión para desenrollar e avanzar nos proxectos que vamos presentar para o futuro para o Concello de Coles. No plantexamento da legislatura anterior, no programa levábamos pois, dinamizar toda un pouco o Concello. Nos creamos as escolas de música, fixemos as infraestructuras, avanzamos moichísimo no saneamento do Concello, abastecemento, infraestructuras de zonas que estaban moi precarias. Un dos cúlmenes que se fixo foi para o auditorium de Coles, entre outras das obras máis importantes que fixemos nesta legislatura. Isto dinamizou moito o concello porque estás a traballar en non só en temas culturales, sino en conferencias e outro tipo. Un dos obxectivos que tiñamos era a recuperación de entornos, patrimonio cultural, que tamén se fixo moito, márxenes do río, aí están o comezo da primeira fase da Ribeira do Miño. Seguir traballando por veciños de Coles, como estivemos hasta agora, incrementando incluso, dedicándolle o noso tempo, esforzo e dedicación. Vamos fomentar o empleo e vamos a línea de traballando sobre todo en formación para a xente que este desempleada, tanto homes como mulleres, e sobre todo incidir no empleo dos xóvenes. Que foi o aforro ya no tema do Concello, administrando, xestionando todos os ingresos que tiñamos, de forma que nos permitiu despois poder crear novas actividades. Estamos traballando en tema de fomentar e potenciar a escola de música, escolas deportivas, os talleres de memoria, talleres de xinasia, todas as actividades que puxamos en marcha durante o período anterior e que agora hai que mantelas e seguir aumentando e traballando sobre elas. Rematar as infraestructuras que quedan pendentes e a creación da infraestructura principal que vai ser o desenrolo do Concello, que é sacar o planeamento e crear as zonas de industrial, área industrial e área comercial. No novo planeamento o que temos que pensar é que Coles ten un gran potencial a nivel turístico e complemento, se realmente chega a funcionar o tema das termas, que funcionará en Ourense, nós temos que ser un dos concellos máis beneficiados, tanto polo tema da alta velocidade, que chegará a Ourense en breves, e como o tema de termalismo.